Nestas datas de comidas farturentas con familiares e amigos, o noso corpo nota os excesos. No Nadal consumimos de media un 30% máis de calorías. Boa culpa teñen aos doces que sempre están roldando pola mesa. Nalgúns destes xantares podemos chegar a inxerir unhas 2000 calorías. Xa lles adiantamos que iso é prácticamente a enerxía que precisa un adulto para todo o día. Isto remata nun aumento de peso que vai dende os 2 ata os 5 kilos. Xa a partir da semana que ven o conto cambia. E vaya se vai cambiar. Por iso os nutricionistas recomendan non estar tan pendentes da báscula con sentimento de culpa. Non se trata tanto de compensar os excesos, que os vai haber, senón de retomar as rutinas que nos sentaban ben antes das enchentes. Agas contadas excepcións, quen máis, quen menos, é consciente de que o tránsito inevitable polas copiosas comidas e ceas do Nadal deixa pegada no corpo. Bueno, un poquinho máis sí que como na Navidad, pero nada, non noto nada. Comemos un poquito rollo más especial, algo más elaborado, pero nada sin excesos ni nada. 3-4 kilos, eu que son dejadiña, pero bueno, engordo. Enchemos moito o buche e si notamos igual 2 kilos ou así. Nestas fechas son uns poucos, ao mellor 2-3 kilos, ao mellor se cadra cóllense, eu polo menos. Pero os expertos din que comer demais puntualmente non debe implicar sentimento de culpa. A comida non é algo que hai que compensar e a culpa non é a que debe condicionar as nosas decisións alimentarias, tampouco a báscula de ser o baremo destas decisións alimentarias. Temos que traballar en erradicar esa mentalidade de dieta que é a que nos fai movernos en ciclos de sobreinxestas e de restriccións. A partir de aí, os propósitos de recuperar o peso deben ser realistas e adaptados ás circunstancias persoais. Non ten sentido meternos ahora no xinasio 5 días a semana se é algo que non vou a cumplir ou que non estou disfrutando e non se vai a xerar adherencia. Planificar con máis antelación para ir máis liviana a semana, como pode ser comer con máis presencia, máis a modo, escoitando os nosos sinais de fame e de saciedade, pero erradicar as dietas. Desaconséllanse os produtos milagre ou actividades físicas que antes non se facían. Mellor é recuperar os bons hábitos e ir con calma. Ao largo do ano, como xa empezo a comer máis regular, non hai tanta comilona nin tal, volvo ao meu peso outra vez. Empezo a camiñar, ir ao gimnasio, pero bueno, con calma, que o ano está empezando.